Ben, pois, boa tarde. Benvido de novo aos que saíste da Fundación. Logo xa levamos varias horas aquí. Empezamos entón esta terceira mesa sobre estética e creación. Eu teño as miñas serias dúdas de que sea o mellor tema para tratar agora, despois de xantar, non? Que sí. Un orfeo ameazante sempre aí na porta, pero bueno, intentaremos facer o posible. Despois das tan interesantes mesas que tivemos pola mañá, pois que esta poder ser, pois estea a altura, e seguro que tendo en conta a xente que está na mesa, pois que será así, non? Entón vou facer unha presentación moi breve dos catro invitadas e invitados da mesa, e despois xa tendo en conta que como referencia temos en torno a 15 minutos. Os primeiros non utilizaríamos moito máis tempo, porque senón os últimos xa vai quedar menos, pero senón xa vos avisarei eu se a cousa se desvía en exceso, non creo que sea o caso. Isabel Risco, de sobra coñecida, graduada en Pedagogía pola Universidade da Coruña, comezou a actriz con presenza en todos os lados, en cine, na televisión, teatro, na radio, en outros formatos, non? Se non hai presentación, de premio, de campañas de todo tipo, sempre ligados aos intereses nacionais, sí, non só no ámbito político, sino na lingua, no medio ambiente, tal, cousa de unha cousa máis que obrigado a recoñecer, non? Unha longa obra, seguro que o máis coñecido son as presencias en televisión, pero non só, non? Porque era visto, pois, hai o Coruño, o Zapping Comando, cousas deste tipo, non? Premio Mestre Mateo, tamén, bueno, podemos dicir, non? Sí, dilo, o premio. O único que terás que explicar, que xa xo comentei antes, é que fuche facer a Aviñón a un curso de esgrima teatral. Sí, claro. De comedia del arte tamén, no Festival de Teatro de Aviñón. Pero nas fontes porque, claro, hai que defender que últimamente hai que ter recursos e ferramentas, porque a cousa ven do revés. Nunca está de máis ter unha ferramenta ben afiada e saber como manexar, ainda que sexa desde o punto de vista teatral, sen mancarse. Pois moi ben, vamos aclarando un pouco a cuestión. Ti vas a falar de teatro, claro. Iso parece, non? A verdade é que, tendo en conta a presenza de xente con tanto criterio, con tanta formación, eu agradezo moitísimo de estades como auténticas cabras. Esteu aquí, igual, sí que é certo que o que dicías, igual sí que baixo o nivel, pero logo xa van subido, non hai problema. E como é despois do xantar, pois a xente está coa cabeza igual se cadra un pouco máis relaxada por cuestión do organismo, non? Que se ponga a funcionar facendo a súa labor. Sí, de teatro, creo que a ver, teatro... Pero falas despois. Despois. Vale. Claro, que seguir o protocolo. O demais é eu pensaba que estaba primeiro... Vale, non, leválo con... Perdón. Serenidade. Non vou fazer a presentación de todos e que largares cada un todos. Vale. Bueno, Olivia Rodríguez, ensaísta, académica correspondente, doutora pola Universidade de Complutense. Sin duda, isto me interesa sobre todo porque a súa tese de doutoramento versa sobre a obra narrativa de Vicente Risco, cual lle dá unha autoridade que moi poucas persoas teñen. Seguro que das persoas que mellor coñecen a obra, non só narrativa, porque hai outra parte da obra de Risco que me consta que tamén coñece ben, é que probablemente, se é o caso, logo falaremos, se se pode, non? É padroeira tamén desta fundación. Tamén está ben, porque non dicir, non? Eu tamén sou padroeiro.
unha longa obra sobre no que atinxe a Risco, non? Sobre a estética e teoría da cultura en Risco, os diarios, que eso sí que non xe o vou a deixar pasar, os diarios de Risco e de Castelao, diarios de viaxe, non? Recollendo a tradición do seminario de estudio galego, non? De convertir as viaxes nunha ferramenta de investigación e de aprendizaxe. Bueno, ela falará da literatura narrativa, na creación da identidade nacional de Galicia, non? Que todos ides falar, basicamente, dunha forma ou outra, da creación da identidade nacional, non? No teatro, neste caso, na literatura. Xosé Carlos Bernárdez, tamén licenciado en Historia, especialista en Historia da Arte, tamén en Lingua e Literatura, con estudios do Alcomón, colaborador continuo na prensa, estamos en moitos sitios, cunha obra tamén extensa de investigación sobre a arte galega, unha obra que chamou moita atención do idilio á diáspora, tendo en conta o que estamos a tratar aquí. Historia da arte galega, e tamén premio Ramón Cabanillas, por citar algúns premios que tendes, que algo ten que ser, polo menos que se saiba por temas. Isabel Mociño, e que volvemos a xogar na casa, porque tamén é compañeira da Fundación Vicente Risco, espléndida secretaria do padroado da directiva da Fundación Vicente Risco, doutora en Filoloxía e decana, porque sí que se non é. De momento, sí. Decana da Facultade de Educación e Traballo Social no campus de Ourense, pero sobre todo o que menos interesa estes efectos é especialista en didáctica en literatura infantil e juvenil, non? Das crianzas e da mocidade. Dese un pouco a encomenda que te está, non vou citar obras todas porque tes un par de folios que é complicado de todo, non? Pero bueno, a memoria das guerras na literatura infantil e juvenil é chamativo, non? Porque tampouco é case moitos estudos nesto. Como padecen, como viven e padecen as crianzas o tránsito polas guerras, non? Por países en conflicto, pois parece que por tanto, Carlos, creo que non dixen, disculpa, saben, que ti vas a centrar sobre todo nas artes plásticas, nos vanguardas, literatura infantil e juvenil e identidades, aquí imos falar de identidades, a identidade, todo o que nos vales a comentar ten que ver ca creación de identidade, non? Da alma do país, que era o que dicía Risco. Hai que crear unha alma colectiva que sexa o resumo de toda a identidade dese país. Lembro aquela exposición que fixera desde 100 anos despois do Risco na facultade, por un título importante. E bueno, pois este é un pouco o planteamento, non? Así que a partir de agora, como dicía, un entrenamento que un entrenador que tive de fútbol hai moito tempo, sempre nos dicía, perdonade a simpleza, largábanos primeiro o ollo, e depois nos dicía, bueno, e agora salida é cada un que luza as súas habilidades. Pois a lucir as súas habilidades. Bueno, daquela, agora sí, este é un momento trascendental. Pois, ben, primeiro todo, como decía antes, para continuar e para máis facer fincapé niso, agradezo moitísimo que tiverades esa feliz inconsciencia de que hoxe estivera aquí. A verdade é que non me sinto digna de entrar nesta casa, pero entro nesta casa perfectamente, sen problema. Iso sí, que claro, que é
fondo e profundo tamén o tema, e creo que tamén é moi interesante que fagades todo isto para poñer en valor pois o proceso de reconstrucción de alguma maneira do que decía, como ti ben decías, que decía Risco da Alma da nosa nación, non? Evidentemente o teatro tamén forma parte desa construcción dunha nación, o teatro que, como tamén dicía Risco, non? Que se ve a literatura era puro xogo, ainda que tivera utilidade práctica, tamén o teatro en sí mesmo xa de por sí é xogo e forma parte tamén dese corpo literario. E nós tiñamos penso eu, xa levamos un maltrato secular e, polo tanto, o teatro tamén estaba maltratado pola forza imperial. Entón, de feito, Leandro Carré Alvarellos fixera un ímprobo traballo de posta en valor do noso corpo teatral, cunha recolleita de moitísimas pezas de teatro, e, de feito, tamén, ao mesmo tempo, facía ver da capacidade que ten este país, non só para asimilar o que é o código teatral, senón tamén porque é un país moi aficionado ao teatro, segue o sendo, foino, e sempre demostrou, non? De feito, nós que estamos percorrendo o país sobre as tábuas, que calquera pode ser unha tábua, poden ser 4 alpacas ou pode ser 4 caixas, agora se leva máis o das caixas de cerveza Estrella Galicia, pero sí que é certo que calquera espazo pode ser digno de transformarse nun espazo teatral. Este país demostra que sí, que efectivamente, que antes falábamoslo, non? Ti chegas, por exemplo, pois a semana mesmo pasada a unha parroquia moi rural como é Moimenta do concello de Cospeito, chove, venta, pensas que non vai chegar xente e aparece xente. Entón, eu creo que toda esta xente que quixo facer esa reconstrucción, neste caso do corpo teatral, pois era consciente tamén diso, do valor que ten o teatro tamén como motor social e ao mesmo tempo do valor que tiña o teatro na sociedade galega daquela altura. Pois, como digo, Leandro Carré fixera aquel traballo, tamén Antón Vilar Ponte, de feito, en contraposición á crítica que recibía de maneira sistemática o noso teatro, o teatro galego, pois tamén dicía en contraposición, con total exulta vehemencia, non? Que de feito o teatro pois español, pois o teatro castelá, era o calco da servil e a súa vez do peor da serodia literatura escénica daquel momento. Entón, era como a contraposición de que nós tampouco non tiñamos esa falta de capacidade, como dicían, do noso corpo teatral. Entón, a partir de aí, pois, eu creo que hai unha cousa que une tanto a Castelao como a Risco, que é esa necesidade de crear un corpo teatral do que sentirse orgullosas e orgullosos, creo que é o motor que lles move, non? É o que lles leva, pois, a iso, a darnos, pois, 2 pezas teatrais, cada unha a súa, que son, a verdade é que creo que son distintas, beben de distintas fontes, non? Se ven, pois, Risco, pois, o mellor, tamén é certo que antes falábamos do atlantismo, non? Creo que tamén hai moitas referencias atlánticas na súa construcción da cada unha das súas pezas teatrais. Falo do atlantismo, antes estabades falando, non? Desa situación xeográfica do Atlántico. Eu, por exemplo, que vivo na Coruña síntome moi atlántica, entón despertar ou erguerse pola mañá, eu vou ao colexio público Sobe da Guarda, que está xusto de costas fronte ao mar, ou de costas ao mar, según a súa estrutura no edificio. Entón, esa bravura do mar, pois marca, eu creo que tamén ese arrecendo salitroso chega tamén á terra. Ese mar é un fluido en constante movimento que une moito. Une moitísimo, igual que tamén ese fluido que o río Miño une moito e non separa. E tamén eu creo que sempre nos fixeron ver como que eses fluidos por unha banda eran perigosos e por tanto había que arredar deles, e por outra banda pois son fronteiras físicas, non son fronteiras físicas, para mí son fluidos en constante movimento cos que nos nutrimos, non? Entón, nese fluido constante que é o mar, que é o Atlántico, que non nos separa, sino que nos une. De feito, tamén en tempos, para chegar ao centro da meseta, pois levaba 6 días, a terra ás veces separa, e para chegar a Irlanda, día e medio. Por lo tanto, eu creo que aí tamén hai unha conexión. E de aí, por exemplo, que o mellor Risco, pois, creo eu, no que é o lendario, o épico, o mítico, pois tomou máis de referencia, o mellor, ou sentiuse máis enchoupado de, por exemplo, Yeats, por exemplo, nesa peza de Yeats de Howth-Well, por exemplo, máis no mítico, nese El Font del Rei, onde pois os personaxes pois é unha clara referencia
as lendas artúricas, está a representación do rei, que podría ser o rei Artur, a representación de Xenebra, por exemplo, tamén pois o Bufón, e despois Guintamor, que podería ser Lancelot, polo tanto, tamén esa referencia máis épica ou máis lendaria, e tamén para darnos pois esa referencia mítica ao noso propio corpo teatral. E logo se ven, pois, creo que no caso de Castelao, pois Castelao sí que xa toma outros referentes. Eu creo que, eu penso que lle marcou moito aquel visionado que tivo en París da obra do dramaturgo soviético do Teatro do Morcego. Eu penso que de Nikita Vivev, que eu penso que aí houve un antes e un despois, e que veio ese teatro máis que mesturaba o popular co culto, tamén esas referencias tamén as vanguardas soviéticas, pois se ven nesa parte estética ou plástica, se ven Risco, pois o mellor estaba influenciado polos prerrafaelitas, por exemplo, ou por exemplo tamén no noso caso, buscando a un artista nacional, pois Bujados, temos esa referencia, pois Castelao máis as máis referencias plásticas, pois aos vales suecos, por exemplo, ou as vanguardas soviéticas. E tamén no caso irlandés, pois creo que, por exemplo, aproxímase máis a un O'Casey, que pois tamén polas referencias ideolóxicas con respecto ao socialismo, ao nacionalismo irlandés, tamén Risco busca tamén evidentemente esa referencia nacionalista, pero máis sobre o socialismo, esa referencia ao povo. Logo, no caso de evidentemente esa obra que creo que non debe de ser das máis representadas, das obras máis representadas no país, que Os vellos non deben namorarse, que efectivamente da que estou falando, pois a respecto de Castelao, pois creo que é un conxunto plástico, artístico, excepcional, porque Castelao, con esa peza que ademais lle levou moitísimo tempo construir e ir construindo, debido tamén a moitas, ben sabedes, pois a todo o seu proceso vital, ter que estar castigado, exilado, outra vez, de volta para aquí, volta para lá, e despois xa, por desgraza, ese exilio permanente, pois, de feito, que se estreara no 1941, no Teatro Mayor de Buenos Aires, pois creo que construiu unha peza teatral, creo que case única, porque creo que logo que sabe máis de artes plásticas, pero engloba unha total e absoluta plasticidade, porque ten de todo. El mesmo creou todos os espazos escénicos, as mesmas máscaras. Tamén é certo que Risco tamén ten esa plasticidade, porque, por exemplo, nas didascalias especifica moi ben as escenas que quere que se recreen, e ademais tamén creo que ten moita influencia por outra parte Risco, pois tamén na ópera, ese gusto pola música, a Loba Branca, por exemplo, que está recollida dun conto tradicional galego, que tamén ten esa parte épica e lendaria. Entón creo que ambos os dous sí que é certo que tamén coinciden nesa plasticidade que é por momentos abrumadora. Tamén insisto nesa referencia irlandesa, non só porque ás veces eu creo que temos a tendencia de mirarnos en alguén e non mirarnos en nós, e de feito xa a propia palabra nós, tamén o Sinn Féin nós, ou nos mesmas, nos mesmos, nós, é tamén algo que temos que beber de nós mesmas, non buscar simplemente a referencia noutra beira, porque nós tamén temos esa referencia, pero sí que ás veces é inevitable por comparación, e porque sí que é certo que existe, non? Entón, eu creo que fixeron ese traballo ímprobo de darnos dúas pezas que conformaron, se cadra un antes e un despois na tradición teatral galega, e que de feito sentaron as bases do teatro moderno galego. De feito, pois creo que iso, tanto unha como a outra, pero no caso dos vellos non deben namorarse, ademais de todo, que ao mesmo tempo é unha auténtica farsa, ten unha estrutura de farsa espectacular, non? Onde pois hai ese enredo amoroso, onde se parodia todo, se pon en tela de xuízo moitos valores que estaban imperantes naquele momento e que seguen a día de hoxe imperantes, o poder transformador do diñeiro tamén. Entón traenos moitísimas referencias moi importantes a nivel social, e por tanto tamén polo proceso creativo, tamén a nivel plástico, ofrecéndonos pois
un legado espectacular, e tamén ese nivel plástico, ese nivel de sentar as bases de un teatro moderno tamén non la deixa risco. Entón, eu creo que os dous fixeron algo que é moito de agradecer, que un legado espectacular, que é iso, ofrecernos as bases e sentar as bases da innovación do propio Teatro Nacional. Un teatro que ademais, a partir de aí, tendo moitísimas dificultades que son obvias, evidentes e que ben sabedes, pois se mantivo. A día de hoxe, como dicía ao comezo, somos unha nación cunha afición moi importante ao teatro, vese, sabémolo, e creo que dos países, das nacións do Estado con máis cadros e grupos de teatro amador, e de feito temos un dos cadros de teatro, dos grupos de teatro amador dos máis antigos de Europa, que de feito é no que participou tamén Castelao, Airiños, da parroquia das Salus en Rianxo. E de feito creo que é así, que é un dos máis antigos de toda Europa. E fronte a unha idea dun país escuro, arredado polas sombras, pois non, pois somos un país aberto, un país que ademais que se deixa enchoupar e que ademais que ten pois grandes referentes e que segue construindo a pesar da destrucción a que nos seguen ou intentan seguir sometendo. Creo que, non sei, xa pasaron 10-15 minutos, non sei, como tamén vou a toda velocidade, pero non sei se máis ou menos puiden así transmitir un pouco así a idea que teño, non, do legado que nos deixaron, e tamén da importancia que ten o teatro como tamén que conforma esa alma de nación, que conforma a nosa propia identidade, porque tamén o teatro é un reflexo da nosa maneira de ver a nosa realidade, da nosa maneira de ver o mundo, e tamén da nosa capacidade para a fantasía, ou para a épica, ou para o mítico. Entón creo que é moi importante e tamén é fundamental o legado que nos deixaron. Moi ben. Estaba pensando se nos parece que en vez de abrir ao final un diálogo, un turno de intervencións, igual era preferible facelo ao remate de cada intervención, porque así o temos máis recente. Non sei que vos parece, se non o deixamos para como está. Eu vou empezar, depois se hai alguén máis que se anime. Quería facer un par de comentarios. É curioso que só hai dúas pezas de teatro, unha de cada un, non? Os vellos, pero hai outras pezas que son claramente teatrais, contada por un texto moi teatral. O señor feudal, eu vexo representando perfectamente, porque é un texto que se presta moi a ser representado. Tamén cousas sobre trincos de Castelao tamén claro, pedazos se está representando. Se está representando. Sí, claro. Pero fitarse de Loba Branca, é certo, hai un colaborador da Fundación, Brais González, que coñece o ciclo este que temos de música clásica, que ten unha obra recente de carácter lírico, unha ópera, a Loba Branca, na versión do Courel, porque hai varias versións, hai unha versión da Costa, hai varias versións da Loba Branca, e este colleu esta do Courel. Pero o comentario que quería facer realmente é que Risco é evidente que tiña afección ao teatro. De feito, vos que saberle moito máis a mí de Risco, saber José Fernández, non sei se anda por aí, é das persoas que máis ten. Gracias a José Fernández, está aí. Sabemos hasta o que merendaba a Risco. Eu sei como iba a Alameda de seu pai, da mão de seu pai, e as tías lle daban presuncinhas de chocolate, porque merendar algo que era moi enclén, que non cumplía de moito. Bueno, pois Risco coñeceu a súa muller, a Mari Carmen Fernández, nunha obra de teatro amateur, teatro amador.
O que non din chegado é cal era a obra que se representaba, pero Mari Carmen era a actriz participante desa representación e Risco era o director da obra, o sea, que xa de novo, esta historia de Alfonso, bueno, máis, porque era bastante maior que Mari Carmen, bueno, ela teria andar os 8, 9 anos, e Risco dirixía esa obra, e pois, bueno, os comentarios que fixetes, a modernización, de todo, non? As tramoias, a luz, as músicas, algo que hasta daquela estaba incluído, os textos de poesía, non? Ninguna obra dramática, que en principio non tiña, Castelao introduce. A única obra que o saiba, non? Aquí hai moita xente que sabe moito de Castelao, pero a única obra poética que coñece Castelao é Lela, non? Que aparece nos vellos. E non coñece ninguna máis. Risco é moi descoñecido, aí gana Risco, nesta especie de confrontación na que andamos hoxe, e evidentemente Risco ten unha obra de teatro, unha obra poética bastante intensa, tanto en castelán como en galego, pero un pouco máis ampla que a de Castelao, que eu sempre só ten unha obra. Bueno, se queres facer algún outro comentario, algún outro, se non seguimos con o turno, lo deixamos para o final, vale? Bueno, pois entón, boas tardes a todos, xa vos vin desde esta mañá. Graciñas polo convite, por estar aquí con estes compañeiros e compañeiras que tanto aprezo na Fundación Risco, que é como estar na miña casa. Noraboa por todos estes actos, eu non estiven en todos, bueno, pero veño de vez en cando aquí. Xa falei precisamente do teatro na narrativa, é dicir, a paixón teatral de Risco na narrativa, a última vez que estiven. Ben, eu tiña que falar, dixérome 10 minutos, creo que agora son 15, por iso teño este desorde, porque pensei, total 10 minutos, pincho de aquí e da lá, pero ao final non? E por unha serie de cuestións técnicas, pois tampouco estaba, eu tiña aquí preparado algo. Move do rato. Agora non necesito. Gracias. Logo, máis tarde. Pois, eu escribín para o catálogo, por iso me chamaron para parar aquí, sobre os diarios de viaxe, os libros de viaxe de Risco e Castelao por Europa, con bolsas da Junta de Ampliación de Estudos, non? Pero decidín, claro, como xa está no catálogo, pois xa está, non? Está a Mitteleuropa, está o diario de Risco, son textos moi diferentes, porque o diario de Risco é un texto que nunca publicou, un texto para él, diario de artista, moitas cousas, dicía el, non... O diario original, non? Estou falando do que se publicou nos 70. Estabas, parece que estabas cambiando o Risco e Castelao. Sí, perdón, o Castelao. Pois o Castelao o que fixo é un texto para el. Moitas veces comenta, este diario moitas parvadas leva, isto nunca o diría en público. Bueno, pero como somos así, depredadores e investigadores, xa nos anos 77, Figueiredo Valverde decidiu publicalo, e é un texto magnífico, non? Pero con esa contextualización que temos que facer. O texto de Risco é un texto madurado, pensado para ser publicado pouco a pouco, e logo formar un libro que quedou incompleto pola guerra. Son textos que se ler xuntos, pero vou deixalo aí. É un exemplo de que Risco na literatura fixo todo tipo de géneros. Este é o xénero ensayo literario, estilo Montaigne, falaba de si mesmo, falaba do mundo, falaba de todo, e para coñecer a Risco hai que lelo. Non o rum, esa aí en Alemanha, cando vía, non, hai que lelo. Ler como se comunica os demais, o que pensa, etc. Ben, eu quería ocuparme disso, da creación literaria, dos dous. Risco, vou empezar por el, escribiu poesía, escribiu teatro, escribiu conto, novela, escribiu ensayo. As súas claves foron o humor, é fundamental en Risco
ter tamén en conta que o humor é esencial mesmo, que moitas veces se lee sen este filtro humorístico que é fundamental. É fundamental tamén a clave da vanguarda, para Carlos, e a clave da, como non, da pedagogía nacionalista. El considerábase a sí mesmo un artista, igual que Castelao tamén, un artista que entrega na súa vida a Galicia, a formar a nación galega. A teoría de risco está moi cedo, empezou a elaborarse moi cedo, pero non antes que a de risco, que a de Castelao. Castelao se andaba coa exposición de debuxos nos presentando unha conferencia xeral sobre arte da caricatura. Nesa conferencia, pouquinho a pouco, que vai agrandando, modificando, empeza a introducir un ollo de libro, que será o seu primeiro relato. Risco está en Ourense no ano 12, cando visita a exposición de Castelao e escoita a conferencia. Vai andando o tempo, xa falamos de que todo se vai formando ao longo do tempo, que de pronto cobra unha dimensión especial cando conflúe na mesma tarefa nacionalista. Risco teoriza sobre arte, bueno, dixen que primeiro Castelao, pero Risco xa publicara eses famosos artigos Polichinela, Rocusaí, onde xa está dando a súa visión artística, o que estaba pensando eu na teoría de arte nacionalista galega, que esa sí que empeza a facela no ano 18, inmediatamente despois de que publicase Preludio a toda a estética futura, onde hai ideas que son de Valle Inclán, non quero pisarte agora, son de Valle Inclán, la lámpara maravillosa, é fundamental, son ideas de toda a Europa modernista, o simbolismo. Así é como crea a teoría do nacionalismo galego, ese texto tan peculiar, estilo manifesto sintético, non? Cheo de mensaxes simbolistas, e xa está dedicado de cheo a, unha vez que empeza que se funda o nacionalismo galego, está dedicado de cheo a poñer en práctica a soberanía estética de Galicia, que lembremos que é unha idea de Xaime Quintanilla, que tamén se mencionou hoxe como alcalde socialista de Ferrol. Tamén hai que recordar que foi un dos asesinados no golpe de Estado. Esa idea é fundamental. A partir de aí todo conflúe, como vemos na revista Nos, nun reparto de tarefas dentro dun labor colectivo, de individualidades, artistas, intelectuais, pensadores, pedagogos, etc., que teñen a propia consciencia individual de artista, que é algo que é moi duro de soltar, pero que o logra tanto Risco como Castelao tamén, non? Teñen esa entrega ao traballo colectivo que se produce nun momento en Galicia que eu penso que nunca máis volveu producirse con respecto a todos os que estáis aquí, empezando por Pilar, non? Porque Pilar viviu todo o resurdimento dos anos 60, fundación do nacionalismo galego de novo, entón, bueno, tarefa colectiva. Pero o momento este de reconstrucción de Europa a principios do século XX, ano 20, foi espectacular o que fixeron ali, como traballo colectivo, do que deberíamos tomar, eu sempre penso, exemplo constantemente. Hai un reparto de tarefas, como digo. Risco era moi mandón, Risco era o cerebro. No primeiro momento xa din, é o filósofo, Risco do noso filósofo, que está así unha serie de escritos. Na nosa terra nace teoría de nacionalismo galego, e el sabe captar, sabe dicir, a ver, Otero, espile, porque Otero non movía un dedo, que estaba moi ocupado estudando, casando, etc. Logo, cando empeza a escribir, Risco non parou, foi dos grandes, terminou sendo un dos grandes. Otero, quites toda esa teoría da paisaxe,
da terra galega, da xeografía que leva na cabeza, ti tes que facer iso, e como és narrador, porque era narrador, a narrativa histórica. Bueno, non é que fose Risco ti isto, senón entre todos, pero él era un motor fundamental. Vicente Risco, con esa figuriña, parece a miñoca ás veces, pero non tiña moitísimo temperamento. E no reparto hai moitos campos, e no eido da literatura, no eido narrativo, que é o que eu penso que é o que máis lle interesa a Risco. Penso, non é porque fose o tema da miña tese, non? Senón porque é certo. El quería ser poeta, non logra, ten unha obra importante, pero non logra arrincar, e como narrador é fundamental, é moi habilidoso. Entón, el dedícase a facer, mentre Otero fai a narrativa, a épica de Galicia desde o século, da XIX, e retratar todo ese mundo da fidalguía, o pasado da fidalguía galega e a decadencia, que, por certo, eu son comparatista e iberista, colle da novela de Pardo Bazán, que é fundamental para eles, é a primeira que con Los Pazos de Ulloa trata o tema. Entón, o que fan é coller, facer literatura galega, narrativa galega, con este tema. Ti fas iso, dille Otero, ti fas o que mencionou Manuel Gago esta mañá, o romanticismo, o celtismo romántico, as conexións con Irlanda, Escocia, faz esa literatura. Risco toca o tema, decide coller o tema coetáneo, que é o momento que están vivindo de declive ou eliminación por completo da antiga fidalguía e a substitución polo tendeiro, que dicir, como a burguesía ascende e a fidalguía vai ao tacho, non? Nós non tivemos Revolución Francesa, entón foi máis lento e sen guillotina, pero está moi ben retratado no Corpo de Pé. Ben, Castelao que fai? Castelao, no primeiro momento, eles buscaban un poeta nacional e buscaban un artista plástico nacional. Houbo varios intentos, Noriega Varela, que finalmente fallou, houbo, agora non recordo, un pintor o que lle deron moitísimo impulso, pero logo terminou na emigración. O sea, houbo un poeta como Taibo, ata que de pronto atopan, bueno, de pronto non, é Cabanillas, o poeta nacional vai ser Cabanillas, o artista máximo que tiene moitos vai ser Castelao, porque Castelao foi un descubrimento, desde o primeiro momento. E Risco empeza a falar de arte galeguista a partir de Castelao. Vou citar, que senón me enrollo moitísimo, dicía Risco no ano 17, en preludio a toda a estética futura, de la revista La Centuria, que ainda non é nacionalista e na que hai elementos que poden anunciarlo. El arte, debe expresar la verdad de las cosas, ainda está en castellano. Verdad que no reside en el exterior de ellas, sino de lo que yo llamaría su evidencia interna, su ser falseado por la apariencia, muchas veces en los seres conscientes, falseado a voluntad. Y Castelao demostró irrefutablemente, definitivamente, que la caricatura es el arte que realiza hoy día esta verdad, este realismo interno y espiritual. Luego empieza a dar conferencias él de arte, xunto con Castelao, en o ano 20, en Arte Nova, di: o sangue de Galicia, está falando de Asorei, de Maside, de Otero, bueno, de unha serie de artistas e escritores, di: o sangue de Galicia transfundiuse nas veas do seu grande artista, e no miolo lúcidamente visionario de Castelao, todas as condicións esvaídas, todas as amarguras fondas, todas as arelas escuras que latexan no subconsciente de Galicia, fixéronse claras, patentes, tomaron idea e imaxe, e o grande artista foinas pictografiando, foi eternizando no papel
os hieroglifos da alma galega, cando describe a arte de Castelao. Na arte de Castelao tamén o humorismo é fundamental. Risco falaba de que había 3 graos de contemplación estética, el preludio, e o terceiro, que era o grao simbólico, contemplación estética. Esta é unha idea que ven de Valle, como se fai arte, non? Dunha maneira realista, dunha maneira decorativa ou dunha maneira simbólica. A arte da caricatura responde a este terceiro grao. La caricatura é humorismo. El humorismo, esto estou tomando do preludio, es el humor intelectualizado. Aquí empeza a teorizar sobre o humor, que era unha das características propias da cultura galega, da literatura galega, xa detectada no século XIX polos primeiros historiadores, non? Humorismo. Ben, con isto quero chegar á arte da caricatura. Levamos no ano nesta conmemoración de Castelao moito tempo ouindo moitas reflexións sobre a caricatura de Castelao, pero o que quería traer é como a caricatura tamén se pode facer na narrativa. Dicir, a caricatura é unha arte en principio plástica. En Castelao dá orixe a un xénero novo, un xénero literario novo, é dicir, xa estamos da arte plástica pasando á literatura ou en relación, en fusión coa literatura. O xénero cousas comprende, como todo mundo sabe, a estampa, o deseño ou a caricatura, entendida como a expresión a través das liña de expresión, a síntese para atopar a verdade, esa verdade interior da que falaba Risco, acompañada da palabra. A fusión é total. Primeiro son as estampas de Castelao cunha liña, un agromo de diálogo, pero logo xa empeza a medrar o texto, que é pura literatura. Literatura que non se entende, ou que non se entende sen a imaxe, non? É un xénero de vanguarda, este xénero cousas. O xénero cousas pode haber cousas similares noutras literaturas, pero era algo absolutamente original e, por suposto, influe mesmo no propio Risco, mesmo no propio Otero Pedrallo, que tiña un estilo moi diferente. Por un lado está o estilo sintético de Risco e Castelao, máis Castelao, claro. Por outro lado está o estilo barroco, no sentido de esplayamento barroco de Otero. Pois, para ir terminando, quería poñer algunha mostra de como se produce a caricatura na literatura, xa non de Castelao, que verei algo. Vou aproveitar unha cosa que tiña feita, sacar algunha estampa, ao número a imaxe. Juan Carmen, algo de... No, está fora desa carpeta. Está fora. Sí. Eso xa, eso. Esta, Ciro López. Sí, porque robei isto de unha cousa que pediu Ciro López, así que imos pasar a... Bueno, é un exemplo de cousas, non? Sobre que me amosa ese amor dos animais de Castelao, non? Pero non é este, vou posar aquí. Este é un exemplo que non está tomado de cousas, que está tomado a novela Os dous de sempre, do ano 34. Por certo que esta mañá se falou aquí moito de anarquismo. Esa novela é unha novela anarquista. Mirade como termina. Termina con dinamita, con suicidio, para arranxar. Aparte de que é unha novela, ainda que hai que non nega, é unha novela de estirpe cervantina total, porque son os dous de sempre. Ben, entón aquí hai un momento en que se fala dunha tía ádega que vive nunha casa de terrecha, sempre ben encaleada, cunha balconeta de madeira, entre dúas fiestras, xemelas,
É unha porta de 2 follas. A casa ten fisonomía de boneco, con ollos, nariz e boca, e logo un capachete de tellas na cabeza. Cando a tía de Gacerra unha fiestra, a casa chisca un ollo. É unha cousa auténtica que está inserida na novela. Vale, esta creo que é a seguinte. É un exemplo de como non é exactamente como leva a cousa, o sea, como influe en Risco. Risco ten 2 maneiras de facer o estilo de Castelao caricatura, non? Unha é, como aquí, a descripción dos personaxes. É unha técnica que utiliza moi abundantemente, que é a técnica de o mesmo que fai Castelao, o deseño, facer el con palabras, o arte da palabra, non? Escollín para comparalas unha estampa de 10 homes por 50 reais, non? Ou ao revés, 50 homes por 10 reais, por 10 reas, que é o primeiro libro de humorismo gráfico que se publica en Galicia, creo que foi no ano 25. E un deles é un personaxe que corresponde aos que aparecen no Porco de Pi. Non é exactamente Don Celidonio, pero podería ser, non? O tendeiro, o home que deixou a tenda para ir ao axuntamento e está aí sentado, e que podería ser, e senón, pois, podería ser un deses que van ás eleccións, non? O no Porco de Pé hai, bueno, collín 2 citas de como se fai unha caricatura cando se describe un personaxe, neste caso do autor Albeiro, e que estamos vendo o debuxo, non? O Orfeo do século XX era un home, despois de todo, de corpo nin moi alto, nin moi baixo, senón mediano e moi no seu ser, reentrante en sí mesmo como a circunferencia e perfectamente axeitado o que tiña que facer no mundo. A testa, de deseño cubista, cortada bisel en todos os sensos, poliédrica e maciza, tiña 3 sortes de cabelos, brancos, loiros e vermellos, dispostos en gradación serial, con moita entrada, como 2 portelos, un de cada lado dunha frente máis larga por enriba que por enbaixo, e botados para atrás. Logo continúa porque, bueno, hai un humor. Isto, vou facer un inciso para mencionar o que... Bueno, sí. E no reverso do catálogo hai unha caricatura, un debuxo, un esbozo de Castelao, o cego que veu de neno. É fundamental tanto o que escribe, o cego que veu de neno, é dicir, que tiña vista de neno e que a perdeu, que é o peor que lle pode pasar a alguén. Recordemos que o Castelao estaba quedando cego desde moi cedo, non? Ese perigo estaba en riba, deixou a medicina, entre outras cousas tamén por iso, non? Era terrible, porque era artista, debuxante. En Bretaña tivo que acompañarse da súa muller porque se non vía. Este é un caso único de caricatura cubista, é fabuloso. Literalmente. Único. Se observades, porque estiven observando despois de Marixeras, é un cego que tedes todos o catálogo, é un cego que está cego, ten un vallado, un xato, ten, se mirades ben, ten o sol en riba, soubo o que era o sol, soubo ver o sol, agora o xinte, ten a lúa, unha das curvas é a lúa, ten o sol a lúa, e ten, que isto é a estrela do apóstolo. Diante dos ollos, ele está como avanzando, porque é a idea de Galicia, o sea, o cego que veu de neno. E eu cheguei a ver ata unha fouce, é unha media lúa, pero unha fouce. E hai motivos vegetais, está cheo de Que hora diches tú eso? Cando me dixo Antonio Blanco, mira, cando foi este Castelao, a primeira viaxe europea e volveu para a Junta de Ampliación de Estudios, había que entregar un traballo final, e ele entregou a memoria do cubismo, que foi a que publicou, igual que a síntese do diario, que
que publicou, e tamén entregou un cadro, porque lo escribe, entregou un cadro das miñas investigacións. Entón, sí, unha cada mes, claro, porque senón, a saber que facían por aí. Sí. Entón, está recollido que entregou ese cadro e ese cadro desapareceu. Hubo moitos roubos, houve unha guerra civil, desapareceu todo. É moi posible que este fose o estudo do cadro. Non se coñece ningún outro cadro cubista de Castelao. Todos os lados nos que mirei non hai outro cadro. E isto o fai, desculpa, sí, non sei, a descoberta é del. O fai xusto despois de ter escrito sobre o cubismo, pero non lle gustaba moito. Non, porque aquela linguaxe, para Castelao, a arte era o que era para o que era, Se eu utilizo esta linguaxe non me entende ninguén. Pero despois de ter feita esta aseveración, ese artigo que escribiu sobre o cubismo, fai isto. É dicir, era tan investigador, tan inquedo que, bueno, pues vamos ver isto da linguaxe cubista onde me pode levar. E colle, ademais, un dos temas favoritos de Dil, como era os tregos, non? Claro, toma algo de fora que foi a estudar e ganeguiza por completo o cubismo, facendo parodia. Igual que Risco colle o tremendismo xa na posguerra e fai parodia en Gamalandalfa. É dicir, está detrás o humor tamén. Está a seriedade, é que o humorismo non é rir. O humorismo é a visión tráxica da vida, o sea, é unha defensa. Bueno, calo, porque senón... Este é un exemplo de outra maneira que teñen entre eles, que traballan colectivamente, sabendo que cada un ten un estilo diferente de comunicarse e influirse. O macabirismo, é dicir, unha moda, por dicirlo así, narrativa que vende Allan Poe, que xa está presente na literatura galega, pois no XIX, xa hai contos así, vai avanzando, e entón o tema é un tema da danza dos esqueletos, aparece no caso que lle aconteceu o doutor Albeiros no ano 19. Esta novela estaba escrita en castelán antes, o doutor era doutor Muñoz, é dicir, estaba antes. Castelao ten un ollo de vidro, creo que empeza a falar del no ano 20. É dicir, Castelao toma o motivo de Risco a súa vez, porque xa ten un traballo, toma o motivo de la sirena negra de Pardo Bazán. O motivo é moi galego, está tamén nas lendas, está a cultura popular que é fundamental. E van transmitíndose o motivo, Castelao volve ao tema da danza da morte, dos esqueletos, e de como están sentados falando en os vellos onde ven de enamorarse, que é a última escena. Están todos os vellos despois de morrer, sabe? Pero ese motivo popular, mulleres novas que son tan malas que acaban con eles, ¿no? Entón están dialogando no cemiterio. Ainda máis, bueno, aquí está sobre o macaberismo no Rodrigo. Teño un exemplo de Otero Pedrallo tamén, e hai un admirador de Castelao por riba de todos, porque nas crónicas parlamentarias o deixou ver, Venceslau Fernández Flores. Ten unha novela impresionante do ano 26, das 7 columnas, e hai un capítulo que está, o sea, é Castelao. E de novo, outra vez, falando do cemiterio, e xa non se dedican, bueno, dedícanse a danzar os esqueletos, pero o que interesa é o diálogo o que ten de crítica social. Pois curiosamente, Venceslau ten, está aquí, unha crítica ao clasismo brutal, non? Vamos a ver, os reveses da fortuna, que está en Castelao, non? Pois nada, con isto termino, para recordar que a literatura é potente, como dixen esta mañá, que recordemos que a arte da palabra, que para eles foi fundamental, e que as cousas que non se explican, que non damos explicado coa razón, a literatura é unha maneira de transmitirla, non? E moitas veces se anticipa os problemas futuros ou o que a historia aínda non ve, están vendo os artistas. Nada, só iso.
Pensamos entón para o final e seguimos na orde. Así que Carlos, lo que moi agradecido á Fundación Vicente Risco polo convite e ademais quería felicitar tamén a Fundación pola montaxe desta exposición agora permanente, polo que nos comentaron, non? De Vicente Risco e de Castelao Galiza como proxecto vital, que ten múltiples lecturas e que me parece moi interesante comentalo brevemente, non? Antes de entrar en outras cuestións, non? Simplemente dicir que o paseo desta mañá polo espazo no que está a exposición permite, desde o punto de vista da visualidade, unha especie de cartografía do traballo de nós, non? El traballo de Risco respecto do mundo de relacións que tiña e tamén de estímulos tanto desde o punto de vista da plástica tamén, é dicir, que ver as imaxes que están aí deses pequenos debuxos de Castelao e de outros autores que están aí presentes, penso nos de Cándido Fernández Mazas, por exemplo, non os de Méndez, un ilustrador hoxe casi esquecido, pero que foi moi importante para as publicacións galegas dos anos 20, que están aí e que nos dan así unha idea moi poliédrica de referencias, de relacións, de enlaces, non? Nas publicacións galegas e do papel de Risco como aglutinador de todo ese mundo, non? De relacións. E que van desde cuestións de estilo, van desde o simbolismo nacionalista claro, non? En escenas como a que está aquí, non? Con el dolmen estrela, non? Está aí ata as escenas inspiradas en Delaunay que aparecen ali nas obras de Cándido Fernández Mazas, non? E, por certo, matrimonio de artistas que estivo en Galicia unha temporada nos anos 10, ¿no? Durante a Primeira Guerra Mundial, e que estableceu contactos no mundo, por exemplo, artístico galego, nomeadamente na Coruña, pero non só. En Portugal, por suposto, sí. Portugal de maneira muitísimo máis estable sería outro tema, pero non, que non vou tratar aquí. Non vou repetir o texto que está aquí, polo tanto, o deixo para a lectura, decir o que se me pediu para o folleto da exposición Vicente Risco de Castelao, divulgación estética e visualidade, senón que vou, para non repetir o que está aí escrito xa respecto do papel de Risco, respecto das artes plásticas e de Castelao, moi sintético, moi sintetizado, simplemente establezo a diferencia que hai entre o mundo da plástica para Castelao e o que é a utilización do debuxo en Risco, non? Que é moi interesante, pero que ten outra finalidade moi distinta en Castelao. E si vou moi brevemente coller o fío do que fixo esta mañá Pilar, o sea, seguir as súas palabras respecto do valor da obra artística de Castelao, moi brevemente para sintetizalo e dar algunhas, digamos que unha especie de esquema, non? Da plástica de Castelao e da importancia da plástica de Castelao. Pilar esta mañá comentaba que había que entender a obra de Castelao e concordo 100% con todo o que dixo respecto desa cuestión desde unha totalidade, desde unha globalidade dos sentidos do político, que o político e o artístico son un todo, e o literario, e aquí tamén acabas de comentar ti respecto das cousas, non? Esa idea do sentido das imaxes vinculadas á escrita de maneira moi clara, que son como están en simbiose, non? Un equilibrio total. O exemplo do negro Panchito que comentaba esta mañá Pilar é clarísimo nese sentido, pero bueno, podían ser prácticamente todos, están nesa liña. Seguindo o fío de que comentaba Pilar respecto de que ás veces se considera Castelao como desmerecendo o seu traballo como artista plástico e collendo o fío exacto da importancia que ten Castelao como artista plástico, quería simplemente subliñar ese aspecto da importancia da plástica de Castelao nos diferentes momentos da súa trayectoria como vital, política e artística, sinalando que eso é inseparable, como se comentou xa esta mañá, pero sí trazando, digamos que aspectos, porque obviamente a biografía desa perspectiva tamén da evolución da plástica si se pode comentar e si se pode percibir perfectamente no caso de Castelao. O primeiro Castelao, para situarei 4 partes fundamentais. O primeiro Castelao que tamén se comentou aquí políticamente, o primeiro Castelao artista é un Castelao que bebe
contexto formativo que xa se sinalou aquí en múltiples ocasiones ten que ver con estímulos europeos vistos nomeadamente vía revistas e publicacións e visto tamén do contexto artístico galego dos anos primeiros do século XX. É dicir, cando un ve as ilustracións de Castelao de Vida Gallega, por exemplo, ¿no? 1909, feitas na revista de Solá en Vigo, ¿no? A revista de carácter regionalista, ¿no? Ilustrada, pero que tivo unha proxección importante, ¿no? No ámbito das publicacións periódicas galegas nesa altura e durante bastante tempo, ademais, verá un Castelao que aínda está nun punto en que as imaxes nos contidos están próximos ao tipo de popularismo costumista, ten un tipo de plástica que ten influencias xa do modernismo evidentes, ás veces cando un retira o texto, que ás veces neste caso sobra ao revés que despois, retira o texto de ás veces choqueiro, ve unha plástica de moito alento de perspectiva formal, que ten que ver con modernismo, por exemplo, penso en algunhas ilustracións de Vida Gallega, perfectamente, verá que Castelao está en sintonía con un momento que na plástica galega, e quero falar desde unha perspectiva propiamente nacional e non desde unha perspectiva deses estímulos que teño comentado en outras ocasións, europeos moi diversos respecto desa realidade, é dicir, desde unha perspectiva que é un contexto cultural na que se está creando unha escola nacional de pintura, unha plástica propia, que ten como elementos formadores a unha serie de artistas moi variados e que van ter posicións políticas, no caso de que as teñan activamente distintas, ou non as teñan, pero que estean adscritos a un ambiente que se ten denominado como regionalista, non? Porque a denominación desas exposicións foi as exposicións regionais galegas, como as que se celebran na Coruña, con Emilia Pardo Bazán presidindo o salón do novo Concello da Coruña, por exemplo, non? Ese tipo de estímulos sitúan en que hai como unha vontade clara que é transversal na sociedade galega de crear unha escola de pintura propia que identifique unha maneira de entender a realidade galega, que nese primeiro Castelao está en sintonía con ese momento. O Castelao da segunda década, de mediados da década, o Castelao antes do Alumnos, que é pintor de alento, que ten pintor de grandes formatos, pintor de Mondariz Balneario, pintor do novo Café de Vigo, dos óleos de grande formato, é un pintor que está de a cabalo entre ese primeiro mundo e o mundo que virá despois co Alumnos. Que quero decir? Está en sintonía co momento histórico na pintura da Península en xeral, do Estado español moi claramente. Penso, por exemplo, na certa pintura vasca, que ten o Zubiarre, por exemplo, ten moita sintonía con ese Castelao dos solos de Mondariz Balneario que están agora no Museo de Pontevedra, por exemplo. Ese tipo de obras nas que xa hai certa tensión que vai vir, que non é o único autor que a ten, certa tensión co social, coa preocupación que se pode percibir no trasfondo de algunhas desas escenas. Penso, por exemplo, as escenas dos emigrantes, non? Dos novo Café de Vigo, por exemplo, da partida do emigrante, o retorno do emigrante. Por exemplo, están aí nese límite. Tamén algunhas outro tipo de escenas que aparecen temas migratorios, aínda con unha característica non absolutamente crítica, pero que sí, na propia elección dos temas, indica xa certa preocupación por esas cuestións. Por lo tanto, está acompasando a evolución da arte galega nesa altura. E penso nesa altura algún outro artista amigo de Castelao neses anos. O límite podría ser Fulcral as Irmandades da Fada en 1916 como un referente, ¿no? A creación das Irmandades. Estou pensando, por un lado, en artistas como Carlos Sobrino, amigo de Castelao nesa primeira etapa, que poñen xuntos en Pontevedra, que ten obras como o Cristo de Casal Dourado, que tamén teñen esta certa tensión na temática de carácter popular galego. Non en Sotomayor, creo que a diferencia, estamos agora para vela perfectamente, recomendo a todo o mundo ir ver a exposición de Sotomayor en A Coruña e logo irse ao Museo de Pontevedra a ver as de Castelao e por as dúas ao lado para ver cal é a diferencia.
notable. Outro día eu comentaba noutro acto, que o Pilar estaba presente, falaba de que, e reafirmo esa idea, de que Sotomayor pinta maravillosamente desde o patio de butacas, para usar unha expresión de Castelao, é dicir, ve os paisanos como se estivese vendo unha representación teatral. El non é eses paisanos, non ten nada que ver con el, e Castelao non se sitúa nunca no patio de butacas, sitúase na obra, é parte desa obra, está metido esa representación, é parte diso. Esa idea, creo que se pode verla moi ben agora, é un momento moi adecuado, porque se pode ver en Galicia, en ese momento, a obra de Sotomayor, e compararla coa obra de Castelao moi ben. Polo tanto, nese momento Castelao está en sintonía con preocupacións da arte galega do momento. Penso aí, pero podíamos pensar na paisaxe, na súa paisaxismo con Llorens, por exemplo, non? Ou cos paisaxistas que estiveron ligados aos Irmandades da Fala, como, pois, que sei, penso en os Ferroláns, Imeldo Corral, por exemplo, o que dedicou a atención Castelao nunha exposición en A Coruña, nos locais das Irmandades, e no contexto das Irmandades da Fala, neses anos de mediados da segunda década do século XX. Eu creo que a grande e decisivo paso, xa o teño comentado noutras ocasións, e non son o único que o comentou, por suposto, é que é o alumnos. E o alumnos supón, non para Castelao, senón para toda a plástica galega, un punto de inflexión. E a partir de alumnos hai outra plástica galega. Se alguén considera que eso non é darlle a importancia que ten a obra de Castelao como artista, creo que eu son rotundo. É dicir, creo que a arte galega está definida nesa altura polo paso que era Castelao. É dicir, co alumnos. E o alumnos, curiosamente, fai esa preocupación social que é moi intensa. Xa no alumnos faise ao mesmo tempo que mantén os estilemas que estaban na propia obra de Castelao, e non só de Castelao, nese momento, que son as influencias do modernismo e as influencias da estampa japonesa, por exemplo, que agora se poden percibir moi ben vendo, por fin, os orixinais do alumnos, que agora os temos, e no Museo de Pontevedra podemos ver a diferencia, que hai matices moi interesantes desde o punto de vista plástico, vendo os orixinais agora no Museo de Pontevedra, porque antes coñecíamos esas obras até hai poucos anos só polo álbum, que estaba moi ben editado, pero que non eran os originais. É dicir, polo tanto, nese mundo é onde está, e aí en esa, non diría contradición, pero digamos que nese xogo de equilibrios está o Diario de 1921. As referencias que aparecen no Diario de 1921 desde o punto de vista plástico estético, que son numerosísimas, están nesas referencias. Por lo tanto, lelo desde unha perspectiva distinta e lelo de maneira absolutamente falsa, no sentido de que non responde nin a preocupación epocal, nin as preocupacións do propio Castelao, nin siquiera tiña por que ser lido de outra maneira. Por lo tanto, obras como esta hai que entendelas, e o que di Castelao respecto a este tipo de cuestións hai que entendelas nese contexto, e non sei xogo de intereses como artistas absolutamente legítimos, por outro lado. E por outro lado, é nada raro en Europa, porque a inmensa maioría dos artistas estaban neste tipo de órbitas. Por suposto, a inmensa maioría dos artistas en 1921 non interesaba particularmente o cubismo, excepto un pequeno núcleo de artistas do segundo cubismo, porque o cubismo xa pasara. O cubismo non é do ano 21, o cubismo é do ano 9. No ano 21 o cubismo era historia, excepto para un pequeno núcleo de artistas, ni siquiera de Picasso un deles, sino para un pequeno núcleo de artistas que xiran alrededor de dunha publicación artística parisina e alrededor de un mundo moi concreto. Está Juan Gris, María Blanchard, por dos exemplos que lle poden soar a todo o mundo, pero outros varios artistas e algúns poetas tamén que fan creacionismo poético e que están nese núcleo, pero o resto do mundo europeo fai outras cousas moi variadas, e Castelao e os galegos fan outras cousas moi variadas, moi distintas, e non teñen por que facer eso, nin tiñan necesidade en ningún sentido de ter unha preocupación máis que a curiosidade intelectual e artística de certo interese pola moda ou pola historia da plástica ou por determinados estímulos externos, non? Ben, e non me vou estender moito máis, acabo, porque no seguinte, a partir dese momento a obra de Castelao xa está marcada por unha plena
concordancia entre o seu proxecto político, o seu proxecto estético, de maneira moi clara, sempre, e así hai que entender a evolución da súa obra pautada polos momentos históricos, incluídos os da Guerra Civil, incluída a plástica da Guerra Civil e incluídos os debuxos de negros tamén. É dicir, hai que entendelos desde esa perspectiva, pero xa non hai, digamos que unha postura de Castelao distinta respecto desa realidade plástica. Hai unha concordancia absoluta entre o que son ese tipo de estímulos e a realidade que ele quere definir na súa plástica e para que quere facer esa plástica e ao servizo de que fai esa plástica. É dicir, que, resumindo, eu entendo que a obra plástica de Castelao é modulable históricamente, pero que é rotundamente coherente no sentido profundo da hora de proxecto global, de proxecto que é político e que aquí saiu, me parece esta mañá a idea, toda a cultura é político, todo político é cultural, é político, é plástico e é do seu tempo. Algo moi importante para entender desde a perspectiva, porque houbo, e sabemos, aquí saiu, comentouse de pasada, que se comentou, houbo lecturas no seu momento que non entendían esa realidade desde esa perspectiva e ás veces ese certo mundo académico entendese a obra de Castelao de unha maneira que eu creo que distorsionaba profundamente esta percepción que eu creo que nos dá por lo menos un marco de referencia, por lo menos a min dame un marco de referencia máis claro a hora de entender o sentido das imaxes que temos neste proxecto vital que está aquí claramente e que, por certo, aquí temos para explicarlo de maneira perfecta algunhas das imaxes que temos nas salas de arriba. Moitas gracias. Bueno, pues entón pechamos o turno de las intervenciones que ao final si eso es un debate ou eso se viene a pintar. Saber que es. Moi boa tarde a todas e todos. Un placer estar aquí. Quen fala de último pode dicir xa falaron e dixeron tantas cousas e xa me queda pouco máis que engadir. É verdade. Nese sentido, explicarei brevemente cando Luís se puxo en contacto conmigo para participar neste catálogo por que collín ese tema da valorización das crianzas en Castelao en Risco. Eu traballo, como ben dixo aquí Antonio, coa literatura infantil. Dende hai algún tempo estamos traballando en liñas alrededor do que é a multiliteracidade. Quere dicir, como na literatura para crianzas actual, imaxe e texto van da man e crean sinerxías moi potentes que non se entenden unha sen a outra. De modo que, de algún modo, o que necesitamos é que a educación da infancia veña dada tamén por unha competencia crítica para a lectura das imaxes. En ese sentido, vivimos nunha sociedade totalmente digital, nunha sociedade da imaxe, e é curioso como, precisamente, esa literacidade, esa alfabetización visual é un aspecto que descoidamos de modo reiterado. Entón, cando Luís me propuxo participar, andábamos con esas cousas e pensei, pois a verdade é que é moi curioso o feito de que estes dous grandes autores que están tamén na base, no xerme do que logo foi a literatura infantil, é dicir, esa literatura que busca un destinatario específico con unhas necesidades concretas e pensada para o seu estadio evolutivo, como estes dous grandes autores da cultura galega utilizaron a infancia de modos que son complementarios. E ten unha presenza enorme na obra de ambos. No caso de Castelao, revélase unha ollada sobre a infancia dende o respecto, igual que en Risco, un respecto moi profundo pola personalidade desas crianzas, porque entenden que as crianzas son un elemento máis da sociedade e, polo tanto, son axentes activos. De feito, cando eles pensan, dende o punto de vista do nacionalismo galego, eles falan do sentimento da terra e son moi conscientes de que ese sentimento da terra ten que empezar pola propia educación. A escola ten que ser un elemento que sexa un revulsivo nesa sociedade para o cambio, superar esa escola tradicional, esa escola castelanizada, e ser unha escola moito máis apegada á contorna e á realidade galega. Entón, nese sentido,
pareceme moi interesante tamén esmiuzar un pouquiño na obra de ambos esa representación que hai da infancia. Que tipo de axentes hai, que tipo de crianzas aparecen, e como esas axentes están pensados para proxectar esa transformación social. Porque en ambos os dous, realmente as crianzas que aparecen aí son crianzas que teñen a capacidade, igual que no Traxe Novo do Rei, de dicir o que os adultos non se atreven a dicir. Son unha conciencia para a sociedade e son, ademais, axentes que sempre están cuestionando, preguntando. E moitas das preguntas que lanzan, que aparecen aí nesas estampas, quedan ecoando sen resposta. Pero no fondo están nos martelando a conciencia porque buscan unha resposta activa por parte do lector. Entón, nese sentido, pareceme que ambas as figuras son moi importantes tamén para incluso as análises que facemos dende a realidade actual, dende a literatura que hoxe se publica para as crianzas, retraernos a como moitas destes diálogos de multiliteracidades están xa presentes nesa obra de Castelao, sobre todo na parte de cousas, que foi, de algún modo, tratada xa por moitos autores desas representacións que ela aí recreou. É unha representación que, bueno, dende o punto estético se busca esa síntese expresiva, xa se falou aquí, non? De que se prescindiu de todo tipo de elementos superfluos e se foi a esencia desas imaxes, e de algún modo o que configuran esas estampas son sínteses de pensamento, con unha capacidade para múltiples lecturas que realmente é sorprendente. En moitos casos, incluso, a actualidade que ten. Entre os traballos, logo de escribir o artigo, a proposta que está aí, seguín explorando un pouquiño a ver quen ten traballado sobre isto e sorprendeume que na miña propia universidade, na Universidade de Vigo, hai uns meses se publicou, se defendeu unha tese de doutoramento que xusto aborda esta cuestión, a representación das crianzas na obra de Castelao, de Diana Vilas. Pero esta muller, Diana Vilas, descubrín que ten moitos traballos, e leva moitos anos explorando precisamente as cousas de Castelao e as estampas de Castelao e a representación que nesa obra fai das crianzas. Xa no ano 14 publicara Cousas de nenos, unha aproximación á representación da infancia en cousas da vida. No ano 16 volveu outra vez con a nenez galega a través dos anteollos de Castelao, é dicir, ten unha enorme bagaxe. É curioso, porque ela na súa tese recompilou máis de 1400 estampas. Unha tese dirixida por Julio Prada e Victoria Carballo Calero, creo que Pilar a coñeces ben. É curioso porque ela explica que desas estampas son máis de 200 as que están protagonizadas por crianzas. E incluso que fai unha comparativa tamén coa representación da infancia que tiñan outros artistas europeos do momento para realmente poñer en valor ese modernismo de Castelao e a representación que fai deses tipos infantís. E por unha parte di que as crianzas, esas figuras infantís, por un lado son o segundo suxeito de toda a súa obra plástica despois da figura dos homes adultos. É dicir, que teñen máis representación as crianzas que as mulleres, que outro tipo de elementos. E por outra parte di tamén que esas crianzas teñen unha dupla dimensión. Por unha parte, atopamos crianzas moi apegadas á realidade, que representan a sociedade do momento e os seus conflictos, que recrean a vida da época. Nese sentido, son tamén un legado visual do momento histórico no que estaban. É curioso, por exemplo, a mí chamou moito a atención que en todos as estampas de Castelao son froito do seu tempo. En ningún momento se cuestiona o traballo que fan as crianzas, porque era o propio da época, porque na sociedade tradicional as mans infantís eran mans que contribuían á economía familiar e ao sustento. Non se cuestiona en ningún momento, non poden traballar, teñen que ir á escola, porque ainda non chegaramos a ese punto. Eles van poñer en valor a escola, van a revalorizar, pero non van cuestionar eses outros usos habituais que había no momento.
E ademais desas crianzas que teñen esa dimensión real e de retrato da sociedade, do momento hai unha dimensión simbólica. Esta é probablemente a máis potente delas, porque xogan moito coa vulnerabilidade. Xógase co feito dese impacto emocional de ver o sector máis feble da sociedade posicionado no centro do conflicto e, ademais, como unha forma de mobilizar esa resposta, esa conciencia, esa emoción e alentar a resposta. Nese sentido, o feito de que sexan as que cuestionan, as que preguntan, as que quedan aí no aire, non? As respostas por dar. É curioso tamén como ás veces o que se fai é dende a confrontación. Acabas de decir que a palabra é un enorme potencial. As palabras teñen unha carga semántica inmensa. En ese sentido, só temos que pensar en exemplos como a Marquesiña. O impacto brutal entre a Marquesiña e o imaginario que se nos ven á cabeza e a contraposición que trae ese texto baleirando de todo ese sentido. Ou o mesmo pai de Migueliño, non? Que aquí se proxectaron as distintas versións cinematográficas, esa crítica mordaz á emigración, como se confronta tamén esa visión idealizada que ten a crianza do pai e como a realidade, o choque frontal con ela, crea ese conflicto, esa emoción. Por lo tanto, estamos ante un discurso ético e un discurso político que sitúa as crianzas no foco, que nos sitúa ante figuras que nos fan repensarnos e analizar a realidade con outros ollos. En ese sentido, tamén o fai sempre dende o cuestionamento, dende a capacidade que ten esa infancia resiliente para habitar diferentes espazos de socialización, porque imos atopar crianzas que están na escola, que están na casa, que están na rúa xogando, e, polo tanto, tamén recrea unha diversidade enorme de contextos. De modo complementario, esta aproximación a Castelao tería a risco noutra liña tamén moi vinculada coa parte da escola. Risco, ademais, faino, como xa se dixo, dende unha programática. El creou un programa. E aí está, como non, como un bo exemplo, o seu plan pedagóxico, que esta mesma fundación editou. En ese sentido, aí no plan pedagóxico é onde emerxe o que dicía ao principio, esa valorización das crianzas e o enorme respeto por elas. O feito de que el, no seu momento, valorizou calquera método pedagóxico que viñera para as escolas, que fose en galego, o feito de tamén crer na formación, na boa formación de mediadoras e mediadores, dos docentes, el como mestre de mestres, aí está a tese do José Fernández, non, para revelarnos todo ese labor que fixo dentro da Escola de Maxisterio. En ese sentido, pareceme tamén moi interesante como a valorización das crianzas se dá no propio plan pedagóxico, onde risco lle outorga autonomía, capacidade de acción, e que os docentes temos que ter o respecto polas crianzas como para saber escoitalas e saber valorizar todo o que traen consigo. En ese sentido queda moi claro, cando el aquí, no propio plan, fala e di concretamente eu penso que se pode cultivar, está falando de educación, o que é a vida dentro da escola, porque, bueno, encárgase de todos os aspectos, dentro do edificio, o aspecto que ten que ter a escola, como exemplo de arquitectura, como educación incluso para a sociedade, fala do escolante, fala de os métodos de ensino, o propio uso da lingua galega, e dentro do que é a vida na escola, hai un momento en que el, falando desa educación moral e social, el fala de que as crianzas, o que a escola ten que ir corrixindo vicios, non? Destes, o que máis nos dan é, sen dúbida, a humildade, o encollemento, este terse en pouco que nos desarma para a loita pola vida. Hai que suxerirlles aos nenos a altiveza moral, que debe ser a característica de todo galego, a conciencia da nosa dignidade como persoas e como galegos.
Caracteres adquiridos, compre cultivar as virtudes sociais que os galegos temos esquecidas. Independencia moral, desinterese, soberbia e aclara, concepto do propio valor, altiveza moral, instinto de solidariedade. E logo di, eu penso que se pode cultivar e facer xurdir estas virtudes na vida escolar deixando aos nenos unha grande autonomía e, polo tanto, a súa responsabilidade unha chea de cousas que se deben deixar. Poden ser a organización, plan, cuidado de excursións e paseos, a organización de festas e merendas escolares, a organización de xogos e deportes, a intervención no mantemento da disciplina, o xulgar a conducta de compañeiros, tribunais escolares, a dirección de certas clases como os cantos, traballos manuais, etc, etc, etc. É dicir, nese sentido, hai, por parte de Risco, un concepto de empoderamento das crianzas. Por iso é tan consciente da importancia que tiña a escola no momento e dos escolantes. O modelo de mestra, de mestre, que vai ser quen de conseguir algo que ambos os dous autores tiñan moi claro, a transformación social. En ese sentido, tamén o propio Risco deixou escrito no 31, todo labor galeguista é labor pedagóxico. Esa é unha das súas grandes dimensións, a capacidade pedagóxica para intentar tamén cambiar dende un programa alternativo o ensino cara a un proceso dunha escola que estivera moito máis apegada á realidade galega, moito máis en consonancia coas necesidades da contorna, que no fondo o que seguimos hoxe ainda dicindo, que a escola debería ser moito máis vocacionada para a propia sociedade e para as respostas necesarias desas crianzas que acoden a ela, non? Nese sentido, ambos os autores creo que nos deixaron personaxes e modelos referentes infantís onde realmente serven de espellos e de ventás para os actuais nenos e nenas que poidan achegarse a eles. En ese sentido, a mí gustaríame rematar referíndome ao feito de que o propio Risco recolleu moitos materiais da tradición oral a partir do seu propio alumnado, como unha forma de crear memoria, como unha forma de reunir materiais que estaban na oralidade e fixalos na escrita. En ese sentido, creo que é importante tamén o labor que se empezou a facer, pero que ainda é pouco, de reescribir a estes dous grandes autores para que as crianzas de hoxe os coñezan. Estou pensando, por exemplo, na obra de Daniel Nopeirao, que escribiu Paula Carballeira hai pouco, e que tamén necesitaría esa aproximación á dimensión destas figuras, pero dende unha visión que as aproxime ás crianzas, para realmente non agardar xa a que cheguemos ao instituto, ás lecturas obrigatorias, etc., etc., senón termos unha aproximación previa e moito máis acorde aos tempos, porque é unha forma de relelos de novo, reactualizar esas figuras e telas como referente entre as nosas crianzas. Moitas gracias, Deise. Ben, pois, como só levamos unha hora de retraso, non hai problema para que se tenga unha intervención, segunda ou tal, pero tiña que chegar de tempo. Ben, en primeiro lugar, os meus accesos parabéns aos 4 intervenientes. Eu coido que falo por mí naturalmente, pero que é unha fonte de aprendizado sobre o risco, sobre Castelao, ou, en algún caso, de ratificación, pois que sempre é agradable, claro. Así que, de verdade, os meus accesos, parabéns. Entón, comezando pola intervención da profesora Isabel Mociño, eu concordo plenamente coas súas observacións e co contido a que onde eu coñezo da tese de Ana Vilas Meis, a que pude asistir e que me resultou tan instructiva. Do punto de vista que para mí foi no seu día, quando estou falando do século pasado xa, mas foi no seu día unha auténtica sorpresa coñecer
o plan pedagóxico, porque o coñecín non a través do Risco, senón de Ramón Vilar Ponte, é dicir, do legado de Ramón Vilar Ponte. Tras aí, entón, claro, ainda vivía miña nai, que foi mestra, claro, comentando algunhas cousas, ben, pareceume que el adopta e adapta o mellor da pedagogía moderna dunha Mariano Montessori, daquela, pero claro, logo declinado todo na necesidade galega, que a ten presentísima, non? E a respeito dos debuxos de nenos, claro, eu estou namorada deles, porque son calquera, deliciosos. E claro, aí hai un acerto enorme porque, vamos ver, en segmentos de poboación, os nenos, os tolos e os mortos teñen unhas marxes de permisión moito máis amplas. Os nenos por inocentes, claro, todos borrachos, saben? Exactamente, exactamente. Os finados, porque ainda que se quedan reprimir, non? E entón é un filón anticensorial. Pero claro, iso xa está moi, pois, conservadísimo na literatura española por Cervantes e o Quixote, claro. Pero na nosa, na literatura galega, pois... E hai unha en particular que, polo contido simbólico que ti citabas, ou por unha trascendencia que, sen hipérbole, poderíamos denominar filosófica, pois estaba pensando nunha en particular que é das miñas preferidas, que claro, que é puro materialismo histórico, materialismo dialéctico do ponto de vista filosófico. É a nena, pobre de todo, pobrísima, descalza, por suposto, que se ve increpada pola señora forte, grande, abastada, de boa ben vestida, calzada, claro, que non só non lle dá nada, porque a nena vai pedir esmola, non só non lle dá nada, senón que aínda a increpa, e claro, dille, non veñas, reprende, claro, non veñas máis pedir a miña porta. E a nena responde, pois a ver cando ven vostede pedir a miña. Bueno, iso é puro materialismo filosófico, non? Quero dicir, así que, claro, hai unha auténtica encantería. Despois, rapidamente, agrádame moitísimo a que se fale da plástica de Castelao, baseándose a Carlos Bernales é un auténtico experto, claro, el sei non ben, pero baseándose no propio Castelao. Claro, parece unha perogrullada, pero claro, eu estou lixeiramente cansa, xa estou falando do século pasado, non deste presente, de que cando se fala da arte plástica de Castelao tan variada, ademais, e tan extensa e en tantos formatos, que constantemente se faga crítica hidráulica, que, como lle chamábamos nos de estudante, as fontes, ao estudo das fontes, chamábamos de iso. E entón, pois que se faga constantemente, e entón, Goya, Castelao e Goya, non se entende sen Goya, non se entende sen José María Cao, Caras e Caretas, na Argentina, que ele coñeceu de neno ou do rapaz. Non se entende sen Simplicísimos, non se entende sen o expresionismo alemán, non se entende sen Gulbranson, non se entende até que chega o momento onde eu xa me preguntei, e en Castelao haberá algo de Castelao? Por casualidade, porque claro, se todo é efectivamente crítica e claro, así que eu coido que é fundamental e despois o que te sinalaches do contexto e sobre todo do formato, claro, pero que nos pode pasar a calquera de nós. Unha carta nosa, persoal e amical e escrita en confianza, non quereríamos vela elevada a un texto de elocuencia formal. Bueno, digo non? Nos pode pasar a
a calquera, pois eu a calquer de vos ou en concreto a calquera me fale, pois naturalmente expresamos ou cando escrevemos somente para nós, non? E igualmente todos os parabéns para Isabel Risco e para Olivia Rodríguez, porque abrironme as portas tamén a pensar canto hai ou canto podería haber aínda de, ao igual que a conversión a oferta de Castelao en formato TV, ou digamos, ou cómic, non? Ou... Ben, pero na literatura estrictamente. E entón, pregúntovos en concreto unha cousa. Non pensades ou non unha obra, para mí xenial, como os europeos en Abrantes, non ten entraña virtualidade teatral plena. Sí. É plena modernidade, penso. Sí. Pero non, claro, haberá que ten moita convertela plasticidade, haberá que convertela en dramaturgia. Pois é que Pero que eso pasou, claro, eso pasou con outras obras, por exemplo, o Divino Sainete xa está transformado en teatro. Claro, xa está transformado e soltado foi no seu día. O que pasa aquí o teatro ten pouco, se vou contar, pouco percurso, non? Pero vamos, esa obra é, aparte de divertidísima, que o é, pero que é tan exacta e tan aplicável mesmo a moitos lobismo de hoxe, a moita tontería, digamos, que vamos, que digo isto, alguén podía, non? Pois habería que poñérselo, non é tan complexo o proceso para transformala nun texto teatral. Ti xa verás. Pois eu tiña un exemplo desa obra tamén de caricatura, que é cando o médico, desde o cabalo, coa fusta, cura o enfermo que sae a porta ou por a aldea, e fai así, xa sabe o que ten. E que son estampas. Por iso é tan fácil como escena. Nos acabamos de remontar agora unha xira dunha peza que é de retrincos, titulámola Retrincos de Castelao, pero tamén hai cousas de cousas. É todo moi representable sobre as táboas. De feito, de retrincos, pois tanto a historia de Isabela, como a do retrato, como a de Peito de Lobo, teñen unha carga dramática e plástica moi grande, entón son totalmente representables. E ademais que no seu caso, como é sempre pois constante na obra de Castelao, non? Pois ten esa parte tamén pois de recolleita da propia realidade, dese humorismo, que non é humorismo, agora hai un pouco unha distorsión do que é o humor, bastante por influencia ou porque non chegan cousas un pouco distorsionadas. O humor é algo moito máis, pois xa o fixo nese libro tan maravilloso, que é un libro de referencia, que é O segredo do humor, de Celestino Fernández de la Vega, e que é unha cuestión tamén filosófica, pero tratamento da realidade, de reivindicación da mesma. Dice que temos que entender, que non se dilúa. Sí, porque non é unha broma. Non é. Sí. Pero que hai escenas que son a do atletismo, a son tronchantes. Por iso teatro ou en cine. Claro, aprender a nadar. Tivo que parar, porque dixeron que iban a partir a cara. O sea, o texto está incompleto. Amenazar. Porque estaba riendo. Porque está caricaturizando personaxes verdadeiros. Xente do Ateneo, que vemos que se deron por aludidos, casi corren a risa. Claro. Sí, casi corren, sí, tuvo que deixar de publicar Antonio. Sí, claro. Sí. Agora, ben, pero agora todos. Sí. Poden aparecer. No, pero agora hai os referentes actuais e tamén ameazan, pero non se importa que... Colonizadores. Non sei se hai algunha outra intervención. Sí. Pois, se non hai máis intervencións, pechamos isto. Pechamos, gracias a todos por aquí. Lo
Bueno, nada, sí, seguimos. Lo que tú me estás A ver. No.